benvidos a Carballeda, é un honor e un placer tervos aquí, concelleiros, veciños, familia toda, porque pretendemos que estas charlas que preparamos con moitísima ilusión desde o Concello de Carballeda e que tuvemos o asesoramento importantísimo de Vagalume, pretenden, pois, axudarnos a vivir millor en familia, en sociedade e co resto dos veciños, co resto da comarca, porque na reflexión que nos facemos é que estamos vivindo unha etapa moi depresa, moi voltas a mirar atrás e ves que os que eran pequenos fai un ano, ora xa están crecidos, estamos moi entretenidos nesto, nas redes sociales, en estar, quizá, moi comunicados, pero cada día máis aillados. Por qué? Pois porque creo que nos olvidamos da veciñanza, dos amigos, cando nos pequenos povos non había portas con chave, non facía falta, sentíamos máis seguros. Cando había un problema era compartido no pueblo e, polo tanto, facíamos unha labor de unha sociedade, eu penso que moitísimo máis humana ca que temos hoxe, a pesar da tecnoloxía. Polo tanto, é unha reflexión que desde o Concello nos preocupa. E por que non facemos algo para tratar de cambiar un pouquinho esa tendencia? Por que non nos poñemos a pensar que é moito máis productivo e, sobre todo, máis gratificante falar co veciño, falar co amigo, falar con a xente do pobo de alao que o vemos menos, que non estar continuamente xugando con isto, falando por isto, que máis que falar escribimos e iso implica falta de comunicación. E a falta de comunicación que fai? Que cada día pensemos menos nos demais. Que cada día estemos máis preocupados por unha sociedade material, sí que coñecemos, porque isto é un mal precedente, coñecemos marcas, coñecemos o que se leva, coñecemos eso que se dice influencer, pero non é máis interesante coñecer o veciño? Non é moito máis interesante aportar o que poidamos para estar cerca do dor e tamén cerca da ledicia? Cando hai que cantar, se canta, e cando hai que chorar, se chora. E todo iso dentro de un marco de humanidade. E pensando, por que pasa isto? Pois probablemente porque estamos distraídos. Se creou unha sociedade co que está facendo cada día son persoas máis distraídas, máis ocupadas na banalidade e no superficial que na profundidade do ser humano. Bueno, pois entendimos no Concello que igual podíamos contribuir a facer unha reflexión xeral. E é daí que, falando con Pepe, lle pedimos a organización dunhas xornadas e el nos sorprende, como sempre, con un cartel que me decían os meus veciños de luxo. Traedes un cartel de luxo, é un orgullo para Carballeda contar contigo, María Jesús. Xa vai Pepe a presentarte, vai dicir todo o teu currículo académico e humano e seguramente tú nos vas a dar ferramentas para que sexamos capaces de volver a nosa esencia. E a nosa esencia é comunicarnos, estar ca xente, falar ca xente, adquirir seguridade, adquirir empatía e saber entender os demais. Isto non nos deixa escoitar, pois eu confío que cas ferramentas que tú nos vas a aportar sexamos, ao saír daqui, un pouquiño máis capaces de comunicarnos e máis capaces de pensar que estamos aquí 3 días e basicamente a nosa meta é, ademais de ser feliz,
ocuparnos da humanidade. Mais nada, pasamos a palabra a Pepe, que vai facer a presentación da nosa ponencia. Moi boas tardes. De acordo ca reflexión de Mari Carmen, bueno, María Jesús non creo que nunca se lle pasara pola cabeza que iba a estar hoxe aquí en Soladelo, o meu pobo natal, non? O feito de que este aquí, bueno, obedece a varias justificacións. E ninguna delas é económica, podedes estar seguros, non? Entón, bueno, pois, compartimos moitos principios, moitas formas de pensar, e a súa faceta humana pois lle leva a poder estar hoxe, martes aquí, en Sobradelo. Bueno, pode ser a primeira vez, pode ser o inicio de unhas xornadas que poden ter sona maior en tempos futuros. Así empezamos no barco con Magalume nos encontros familia-escola desde hai 25 anos, coa presentación do seu primeiro libro, e desde aquela pois temos tido contacto, bueno, ainda que non todos os anos, si é certo que cada libro que iba saindo, como este, eu recibía sempre coa súa dedicatoria, bueno, pois eso non o fai calquera, eu o agradezo profundamente, non? De aí que esa faceta humana, bueno, é moi particular de María Jesús. Pero pode decir, sí, é moi boa persoa, pero que máis, non? Que máis, pois é un longuísimo, que máis, que vou ler 4 cousas para tampouco estenderme demasiado, porque estamos aquí pola conferencia dela. María Jesús é psicóloga pola Universidade Complutense de Madrid, leva máis de 40 anos en exercicio. Ela é máster en recursos humanos, máster en psicología pedagóxica, e profesora colaboradora con universidades como a Complutense de Madrid e a Universidade de Navarra. Ten traballado no ámbito da psicoterapia, da psicología clínica, psicología educativa, psicología de empresa, ten feito cantidad de formacións a grandes empresas internacionales. Ten desempeñado cargos de altísima responsabilidade no Centro Superior de Investigacións Científicas, no Ministerio de Fomento, en AENA, e, bueno, en outros cargos de responsabilidade. Foi elexida unha das top 100 mulleres líderes en España no ano 1910, 1912 e 1917. No 1917 recibiu o premio de divulgación psicolóxica e no 2024, nada máis, onte, acaba de recibir o premio de psicóloga do ano. Así que, imaginadvos, está en Sobradelo, a psicóloga a nivel nacional do ano 2024, que seguirá sendo psicóloga do ano do 2025, mientras seis sucesivos. Ten colaborado en prensa, radio e televisión, ten publicado pois cantidad de libros, prácticamente todos na esfera dos libros,
Podería nomearlos pois, todos e cada un deles de memoria, igual se me queda algún, porque xa digo, eu os teño todos e os conservo pois, con gran cariño. Entre eles, o primeiro foi el no tamén ayuda a crecer. Eu, que son do mundo da educación, naquel momento, hai 24 anos, isto é un tema importante e necesario, ademais. Seguiulle outro extraordinario, que ten sido un bestseller con máis de 500.000 exemplares publicados e vendidos, que é La inutilidad del sufrimiento. Seguiron outros como la psicología nos ayuda a vivir, amar sin sufrir, emociones que hieren, lo más importante de tu vida eres tú, la buena educación, que bueno, pues muy de actualidad hoy en día también, e así todos, hasta este último, que nadie manipule tus emociones. Bueno, non me vou a extender máis, darlle unha vez máis as gracias por vir ao meu pueblo, onde eu nací, e, bueno, pues, espero que disfrutedes tanto como hemos disfrutado en outras ocasións coa súa conferencia. Moitas gracias.